Máis de 400 persoas acudiron ao acto convocado polo Noiano Coliseo Noela para dar a coñecer a lista coa que concorrerán ás eleccións do 28 de maio. A candidata presentou como aval a xestión desenvolvida ao longo destes 4 anos nas concellerías que dependen da súa formación, como son Servizos Sociais e Cultura. Quero que penséis e analicéis cuáles han sido las concejalías que ha gestionado el Noia y cuál es el Partido Popular. Y en base a eso, poder sacar vuestras propias conclusiones. Servicios sociales, la concejalía de las personas. No hay mayor satisfacción que saber que los cientos de personas que han pasado por mi despacho pidiendo cualquier tipo de ayuda se han marchado satisfechos en su gran mayoría. A mí gustaríame que viredes todas as actividades que fixemos, a cantidad de xente que somos capaces de mover en todas as festas, en o Festival de Arpa, en o Festival de Jazz, en todo o que somos capaces de crear, porque eu creo que a parte máis importante dun ser humano é ser creativo, sorprendervos. Sempre estamos pensando no departamento que podemos facer que non fan os demais. Precisamente o edil de Cultura e voceiro municipal repetirá como segundo na candidatura. Completan os primeiros postos da lista Liliana Gómez, José Luis Botana e Paula Insua. Ademais de presentar os membros da candidatura, Marisol Villar dou a coñecer as principais liñas do programa electoral do Noia, baseado na súa independencia e compromiso cos noieses. Que estoy moi orgullosa de poder encabezar un proxecto, un partido sin ninguna atadura política, sin tener que dar explicaciones a nadie, sin imposiciones partidistas, única y exclusivamente por el beneficio de todos mis vecinos, noyesas y noyeses.